Non hai moitos anos, no Hospital do Barbanza chegou a haber ata 5 cirurxiáns. Hoxe tan só hai unha praza cuberta, a tempo completo, das 3 en teoría existentes no centro hospitalario. Os outros 2 especialistas están desempeñando a súa función no Clínico de Santiago. Dende a Plataforma pola Defensa da Sanidade Pública no Barbanza entenden que esta situación é un exemplo máis das políticas de recortes en materia sanitaria que está a levar a cabo a Xunta nesta comarca, que afectan a calidade asistencial dos veciños da Barbanza. Chegamos a ter 5 ciruxáns, en estes momentos están orzamentados, o sea, nos orzamentos anuais da Xunta están orzamentados 4 ciruxáns no hospital. Eles refiren que non son capaces de cubrir a 4ª plaza, pero a realidade é que a 2ª e a 3ª deron interinidades e esas interinidades non están aquí. O que non pode ser, para nós non somos que teña que estar esa persona ou outra, pero si hai 2 prazas que están adscritas aquí, 2 persoas máis teñen que estar aquí, non pode estar solo unha persona. Na comparecencia ante os medios, co fin de visibilizar a situación que se está a dar no hospital, tomaron parte tamén 3 pacientes que se están a ver prexudicados pola falla de cirurxiáns. A min operaronme o día 6 de outubro, vamos con 2 meses, e ainda estou sin a revisión cando a min o cirurxián, cando me dou de alta, díxome, mas púxome no papel que dentro dun mes que tiña que ser a revisión. Eu estou moi nerviosa porque esa revisión tamén me van a dar o contido do que me estirparon, o que había aí. Entonces, en caso de que haya algo malo, cada día conta moito. Eu, desde que me operaron, cando fixo o mes, estou chamando a Barbanza a cada paso, e o único que me saben dicir, señora, é que neste momento non temos ciruxanos no Barbanza. 3 meses después de que me intervinieron, sin que nadie vea ni cómo estaba la herida, ni cómo estaba el problema. Después del 18 de octubre me colocan en lista de espera y después de 1 mes y medio, ahora sí me salió la prueba para poder definitivamente operarme, pero ya es un problema que llevo desde enero. Vale, desde xaneiro desde el 2021 con este problema. Fixeronme a ecografía en xullo, pedín cita para revisión co ciruxano e deronme para setembro. Eu dixen, setembro non está mal, pero non, era setembro de 2022, non setembro de 2021. Entón, fun ao hospital dicíndolle, mira, hubo un error, isto está mal, tú estades aquí un erro, pero non, dixeronme que sí, que como non había ciruxáns, que estaba ben así. Ademais da denuncia pública, a plataforma ten previsto poñer en marcha unha mesa informativa no propio hospital para axudar aos pacientes a poder presentar reclamacións por esta situación. Tampouco descartan presentar unha queixa ante o Valedor do Pobo e incluso iniciar un calendario de movilizacións.